Pois é o momento de falar que tema máis interesante esa conquista do espacio por parte do ser humano, do home, 4 astronautas, por primeira vez unha persoa de cor, de orixe afroamericana, por primeira vez unha muller nun paseo, nunha órbita realmente, que non é un paseo, nunha aventura lunar, nunha aventura espacial. A misión Artemis 2 está facendo historia e promete ser a primeiro de unha serie de misións que batirán récords para conseguir en 2-3 anos a presencia permanente de o home, do ser humano na Lúa. Hoxe falamos deso con os nosos convidados e convidadas de APEN. Temos neste caso pois a Anabela, a Lidia, a Miguel, a Carlos, a Diego. Que tal? Moi bons días a todos. Hola, buenos días, Fran. A ver, isto a vos maravilla, vos fascina como a min o tema de que o ser humano sexa capaz de sair do planeta, desta casiña pequena que ás veces parece. Bueno, empezo mesmo. Veña, Carlos, veña aí, moi ben, moi valiente. Valiente non son moito, pero bueno, para falar de cousas da Lúa, pois dáseme mellor. Mellor que de desastres, sempre que falamos de tamén é verdade, de actualidade. Tamén é verdade. Gustaríame resaltar o que o feito de que eu penso que a realidade supera a ficción. Para min todo isto que se preparando o programa e falando do proxecto que ten esta nave, pois paréceme algo pois non sei como definir, algo moi especial, non? Que o ser humano xuntando as súas forzas poda facer un viaxe deste tipo, de ida e volta ao astro que dá voltas alrededor de nos constantemente, como desengranarán logo os meus compañeiros, xuntando as forzas, pois a facer realidade un soño que o de chegar á Lúa, investigar sobre as particularidades do planeta que nos rodea, e investigar en encontrar novos alicientes para ver as súas características, para encontrar materias primas que nos servirían para conseguir enerxía na Terra, para investigar e para coñecer máis o mundo que temos ao redor fora dos conflictos e dos problemas que parece que nos mesmos nos creamos no día a día. Non o parece, non los creamos, sí. Eu tiña que decir que os norteamericanos, en este caso, a súa intención de ir á Lúa é tamén por o helio 3, porque con esa enerxía faise unha fusión se pode facer enerxía, aínda non teñen aínda non teñen a maneira de explotar a enerxía, non? Porque sería como se fora enerxía solar, pero aínda non encontraron a maneira de explotar a enerxía en sí. O que terían é que sería como se fora enerxía nuclear, pero sin contaminación. Quero decir, bueno, isto creo que pode explicarme o compañeiro millor. Eu penso que o primeiro que hai que dicir é que estamos ante unha nova carreira espacial, porque na década dos 60 houve a primeira, que foi entre Estados Unidos e a antigua Unión Soviética, por ver quen levaba a primeira persoa ao espazo. Nesa carreira levaba ventaxa os soviéticos, porque mandaron a Yuri Gagarin a orbitar alrededor da Terra, pero despois os americanos puxeron moitos cartos para ser
país en chegar á Lúa. No ano 69 conseguírono. Ainda que hai esa xente que diga que non, que foi un montaxe. Que foi unha montaxe, que unha grabación en un estudio, non? Pero, como os terraplanistas, igual. Pero eso non é crible, porque tanto a CIA como o Pentágono son o suficientemente listos como para non para que non os pillen con detalles tan que ata un neno de 8 anos se daría conta, como o tema da bandeira e todo eso. Destacar que a primeira carreira espacial foi cos Apolo, que chegou ata o Apolo 13, que desgraciadamente non tivo moito éxito. Cando o home chegou á Lúa, empezaron a recortar os gastos, porque ao principio o gasto era ilimitado. Non había tecnoloxía de hoxe, pero si había, pois se non chegaban 50 científicos, pois contrataban a 300 ou 400 para que investigasen manualmente como se podía chegar á Lúa. Hoxe en día vivimos outra nova carreira espacial, esta vez ao rival de Estados Unidos e China, que xa puxo 2 satélites na cara oculta da Lúa, e ademais tamén quere explotar o helio 3, que é un gas que na Terra non existe, porque ten atmósfera. Na Lúa, non ter atmósfera, pois os raios solares fan que se sintetice ese gas na Lúa, a través de millóns de anos, pois foi acumulando. E claro, é un gas que produce, se demostrou ou crese que valdría moito para facer a fusión nuclear, que un pouco que é o que fai o Sol, que enerxía con moi pouca materia, creas enerxía ilimitada case. Vamos, que aí está, e permítideme que sexa un pouquiño así abogado do diablo, aí está o orixe, o verdadeiro interese da carreira espacial. Sí, conseguir o helio 3. Básicamente un objetivo económico, sí, básicamente. Lo que quería comentar también es que hoy en día con el móvil tenemos más tecnología que tenía ellos para ir a la Luna. Fíxate o que avanzou, non? Lo que avanzou la tecnología. E vos chamou a atención ahora o que dices, Miguel, vos chamou a atención que durante moitísimas décadas, dende que a primeira experiencia de aterraxe lunar, se falou moito da cara oculta, que se había de todo ali, que como non había maneira, non, de poder fotografiala e acceder a ela, que hai mitos sobre as primeiras viaxes tripuladas e os mitos tamén sobre que pasou, e incidentes tamén se fala moito. E chegan estos, sacan unha foto, non hai nada, unha cousa máis normal. A realidade, como decía Carlos, supera a ficción moitas veces, non? É que eu penso que iso era é pseudociencia, non te podes tomar en serio, porque hai programas na televisión, non vou dar nomes, por suposto, pero que son programas que contanche contos chinos, e non poden meter os chinos no tema. Pues hablaron de... te contan contos, man. Sí. Pues hablamos de chinos. Los chinos también están bien potentes en tecnología también, ¿eh? ¿O pueden ocupar, Miguel, quizás ese lugar que ocupaban antes os soviéticos? Sí. Puede ser, y creo que es lo que va a hacer. Y yo creo que China se va a desmarcar y aún van a dar muchas sorpresas. E non vos parece que na carreira espacial, que se fala moito da NASA, pero realmente os que lograron menos aterraxe na Lúa, os que levaban, como dicía antes Diego un pouco, levaban un pouco a dianteira, eran os soviéticos no seu momento. Sí. E a min China me parece como que vai discretamente, pero ao mellor non lle dá publicidade, pero a de misións tripuladas que terán, non sei se deste calado, pero ao mellor con resultados máis discretas, pero hai, digamos, de estranges, non? É que China xa dixo que iba a mandar un astronauta no 2030, Artemis 3, que sería a seguinte misión da NASA, sería que mandaría no 2025
2028 un astronauta á Lúa. Entón hai unha loita entre as dúas por ser a ver que potencia é a primeira en chegar, pero de momento leva levantarse China, porque o proxecto de Artemis 2 era para o 2026, retrasouse 2 anos, co cal van co tempo xusto, porque a primeira Artemis fixo máis ou menos o mismo que esta, pero sen levar tripulación. Esta Artemis segunda xa leva tripulación, algo que cando foron as misións Apolo non funcionaba así, xa que esperaban a que facer máis experimentos para que non houbera accidentes, e ainda así os houbo, que os transbordadores Challenger, Columbia tuveron, pues morreu xente. Entón, quero dicir que non é tan fácil como parece. E de feito, outro día, cando despegaron as poucas horas, aparte dun erro de comunicación, se falaba moito de que lles cheiraba queimado na zona do inodoro, do sí, baño, retrete, ¿no? Tiveron un problema. O primeiro que me veo a cabeza a min é dicir, aí no espacio estás só. Si quen lle guste o tema, podedes ver a película Gravity, que dá unha imaxe, aínda que é ficción, pero dá unha imaxe do que é estar e un dos protagonistas di, el espacio non é tu amigo, é dicir, é un entorno totalmente hostil, é moi complicado. E decía, caramba, con os problemas que tiveron, eu lembro o Challenger cando estoupara no aire, sí, 86, outro risco sería un descalabro para a carreira espacial e para os propios americanos. Vos vedes en este afán, a administración Strong está moi detrás, evidentemente, o tema de ser os primeiros, de conseguir os recursos. Pode haber, digamos, unha guerra fría espacial como houve no seu momento con a Unión Soviética, pues porque está claro que os recursos lles atraen a todos. Pois eu penso que sí, porque hai que pensar que China, por exemplo, Estados Unidos é o país que máis cartos lle debe a China. Entón, China levalle ventaxa económica, eu penso que un pouco, non tecnolóxicamente, pero China fai plans a 10 anos, vai cumprindo pouco a pouco os seus procesos, e se lle deixan tempo, ao final vai se adiantar. Eu que quería reseñar é que o Apolo tiña máis un presupuesto ilimitado, poderon traballar con máis liberdade, podían contratar os mellores científicos, os mellores inxenieros, matemáticos, en este caso, podían facerlle mil contas, o que fixera falta para que poidesen chegar a Lúa, claro. Ahora co Artemis o presupuesto é limitado, entonces teñense que ir adaptando un pouco o que hai. Bueno, ahora teñen unha cousa que non van gastar tantos cartos, que en que poden facer as súas contas eso cos ordenadores, que xa é un favor hacia eles, claro. Bueno. Yo quería comentar también que para ellos hoy en día, no sé si me equivoco, pero tienen más tecnología y tienen la inteligencia artificial, que seguro que la inteligencia artificial les ayuda muchísimo con los cálculos. A ver se non lles fai como na película 2001. No Odisea en el espacio, la inteligencia artificial se revelaba, ¿no? Sí, ya. Bueno, ya entramos, ¿no? en ciencia ficción, pero es que a mí me parece, no sé qué os parece a vos, a mí todo esto me parece eso, como una película, es decir, y antes te decía Carlos, la realidad supera la ficción, oye, estupendo, pero sí que me parece como tan irreal, y después te ves o telediario y todas esas cosas que saen, y estamos, realmente debíamos estar máis pendentes de sacar partido no bo sentido desto, é dicir, do que poda supoñer de progreso para a humanidade, porque isto pode ser moi proveitoso para o ser humano, ou non? Sí, pero o problema é que o ser humano só aprende a base de guerras. Dende que o mundo existe,
o ser humano foi evolucionando a través de guerras, porque a través das guerras aumentábase a tecnoloxía para facer máis dano contrario, e así, dende as primeiras guerras que houbo, de tirarse pedras ata tirarse cohetes na Segunda Guerra Mundial. O sea, aprendemos a base deso, de guerras. É moi triste dicilo, pero é así. A mí pareceme importante resaltar que, aparte das guerras e de que ao principio os viaxes espaciais faríanse tamén con incentivos militares ou con propósitos oscuros, que digo eu, para favorecer a conquista dun terreo que axudaría a controlar os marcos dos conflictos que temos aquí pois na Terra, que, como decía antes, sempre estamos con liortas con trangalladas que non acabamos de superar. Penso, repito outra vez, que o increíble que podería ser que fósemos capaces de traballar xuntos por un obxectivo común e ver onde podíamos chegar se fixésemos isto, non? Ao final parece que o obxectivo é gañar sempre carreiras, non? A carreira espacial antes con a Unión Soviética, agora cos chinos que están aí e que levan proxectos adiante pois tecnolóxicamente moi avanzados, que son moi comprometidos cos seus propósitos e que parece que chegan puntuales o obxectivo que se marcan. E, sin embargo, fíxate que hai algo que nesta carreira espacial moita xente esquece. Existe, non é un proxecto, unha realidade, Estación Espacial Internacional, sí, con unha tripulación de moitísimos orixes, hai soviéticos, bueno, ex-soviéticos, hai rusos, hai xente de outras latitudes, e iso quizás era onde deberíamos fixarnos un pouco, non? Ter esa esperanza de que isto sirva para o progreso real da humanidade. Tendo en conta que antes falabas des dos plazos, que Artemis creo que é a 4. A 3. No, a 3 é a seguinte, pero a 4 é a que ten previsto chegar a aterrar. É dicir, a 3 vai facer, segundo explicaban outro día, unhas maniobras de acoplase, digamos, practicar, agora que xa circundaron a Lúa por primeira vez, vai, digamos, facer maniobras de aproximación para na Artemis 4, en 2028, se todo se cumple, poder aterrar, e logo cada ano, ese é o proxecto, para min megalómano, de Donald Trump, facer aterraxes anuais. Bueno, vos como vedes, isto realmente será así? Teremos convivencia de xente da humanidade, ou só os americanos estarán na Lúa e se apropiarán da Lúa e farán uns centros comerciais e esas cousas? Eu creo que é o único país que pode facelo é Estados Unidos, porque é o que ten a tecnoloxía e os cartos para eso. Xunto cos chinos. Pero quedamos que China tamén tiña, non? China tamén. Eu creo que China quere chegar no 2030 a Lúa tamén. Entonces temos aí uns competidores que son os dos bastante fortes. E bueno, non debíamos de... Eu creo que debíamos de pensar nos dous, non? De que son dúas potencias grandes que son rivais, non? Bueno, que... Económica e comercialmente son rivais, sí, claro. Entonces, por eso penso que podría haber aí dúas estacións lunares, se podría decir. Claro, o caso é que ninguén se apropie, que sexa a humanidade, non? Sí, claro, que sea un pouco de todos, non que sea de solo de dúas persoas, que se poida o que se faga aí, que sea ciencia e estudio para todos. Para a humanidade, non, sí, para un país. Sí, Miguel. Claro. Lo que molaría, pero eso va a ser imposible, es que hagan un fondo común. Hacen un fondo común, cada uno apoquina,
E ti o ves así, o ves plausible eso? Pero creo que con la sociedad que hai, creo que no. Eu penso que non hai ánimo de cooperación porque, por exemplo, na cara oculta da Lúa China ten 2 satélites. Cando pasaba por aí a sonda Orión, que é a da Artemis 2, estiveron 40 minutos en comunicación. Por qué? Porque non podían comunicarse con Estados Unidos. Pero se colaboraran cos chinos, cos satélites chinos, poderían estar continuamente en comunicación. Por lo tanto, non habería risco para a tripulación. Eu creo que se pode. Pero non houve intención por parte de Estados Unidos de colaborar. Aí está. A min, personalmente, é unha visión personal, a mí me parece que a administración estadounidense neste momento que quere explotar, igual que queren Groenlandia, pues queren a Lúa tamén. Sí. E iso pode dar lugar a un conflicto importante nos próximos anos, Podría contar una anécdota. Resulta que yo vivía en el extranjero, aún no había venido a España. Y en la tele habían puesto una noticia y decían: un hombre se acaparó de la luna y vendió parcelas de la luna. Unha muller que é de Vigo, que dice que é a dona do sol e da lúa. Ollo, e é de Vigo. Y vendió terrenos a gente famosa rica, y hay gente famosa rica que supuestamente tiene parcelas de la luna. No Sí, sé si oficial o no oficial. O que a mí me fai pensar, Miguel, é como xente famosa e rica que se supoñen que teñen asesores caen nese timo, non? Pero Hai bueno. que ser moi estúpido. Eu quería decir que tamén Europa está metida un pouco no tema de do mundo estelar que ten o non sei, O satélite Miura. O satélite Miura é un cohete, Eso. o cohete Miura que teñen preparado, creo que po 2028, 2027, creo que o van a lanzar no 2027. Eso sería unha cousa na Guayaba francesa. Sería unha cousa bastante importante para Europa. Porque, bueno, somos pequeniños, pero pouquiño a pouco tamén vamos crecendo. E se podemos meter un pouquiño de man tamén, pois non estaría mal. E aparte, a que acabas de decir, Anabela, a importante dese vehículo é un vehículo, eles se chaman de lanzamento recuperable, que a mí me parece a palabra clave, suborbital, é dicir, que é un vehículo que non é isto como... É reciclable. Claro, é dicir, que se pode que volve, que non Sí, deixan sí, tirado sí. todo por o medio, non? É dicir, está pensado Español, para... máis español. Claro, sí, español, non? Pero isto é un puntazo, non, Anabela? Sí, eu creo que é unha cousa boa, porque, bueno, todo que sexa feito aquí en España e que sea levado por franceses e compañeiros nosos Da ESA. Da ESA. Da Axencia Espacial Europea. Sí, pois creo que todo é benvido, non? E sobre todo se é de nós, non sei, de toda Europa, da xente que se queira facer que non sei explicarme ben, Fran, me tes que perdonar. A ver se a señora esa de Vigo di que o cohete dela tamén. Lo que quería comentar de mi parte es que en la operación que hicieron los americanos hay tecnología española dentro. É galega, creo. Y es galega, de Lugo. Sei que hai xente galega metida polo medio. Sí, tiene tecnología española allí en los Estados Unidos. Por eso decía eu, Miguel, que a mí me parece que en este tipo de historias, cando falamos de ciencia en xeral, sobre todo en o que podía ser a primeira línea da ciencia, como é pois salir ao espacio, es que isto é un proxecto de todo o ser humano, non debía ser un proxecto que non lo quixéramos arrogar un país determinado, non? Eso que che decía eu antes, Fran, estaba de acordo contigo, que debía de ser unha cousa para mundial. Todo mundial, para todo o mundo, que todo o mundo se beneficie, que verdad? todo o mundo se poidera beneficiar, e que non fóramos uns os europeos, os chinos, os estadounidenses. Que non competiramos entre nós, Exactamente, estou de acordo contigo, Diego, eso mesmo. Bueno, para rematar, se nos vai o tempo, pero
en conclusión, o tema vos gusta, evidentemente, nos preocupa pois ese uso que sexa indebido, que eu penso que bueno, pode haber moito, pero penso que se vai a impor o sentido común. Vos vedes vivindo na Lúa? Ya non digo en Marte, porque Marte é moi complicado. Vos vedes aí nunha misión, nunha base lunar? De momento, no que me resta de vida, non creo que cheguemos a esa tecnoloxía. Pero te gustaría a ti, por exemplo? A mí non. A min tampouco. Tampouco. Pois a mí casi me gustaría vivir a experiencia de estar sin gravedade, Bueno, pero eso te colles un avión que creo que hai ata unha oferta turística, unha oferta de digamos, de lecer, que te ofrece eso. A min o que me botaría para atrás é pensar que non... Que non hai volta atrás. Que non va para atrás, non. Que non tería relación, pois, ca xente que coñezo, que tería que vivir aislado ou que... Pero eso en Marte, non na Lúa. Creo que as misións a Marte creo que son de non retorno, segundo din. Sí, ya lo dijeron y hay gente que se apuntaron, pero saben que si van no vuelven. Si van no volven. Eso a ti, Carlos, o que non te gustaría, non? Eso é o que non me gustaría. Por lo demais, por experimentar cousas novas e ver sitios novos, eu penso que sí que sería unha experiencia positiva. A vos tamén, non? Ou non? Diego di que non, Eu ir a Marte tampouco. E Lidia dice que Yo de la tampouco. Ti es de aquí, non? Eu son de aquí, con os pés na terra, non? Sí, como programa. E a Anabela igual, non? Si eu debía ser a Marte, esas cousas como que non. Mira, a mí o do avión, cada hora que son maior, me dá un poquito máis medo voar que antes, pero eu daría moito por poder ver a cara oculta da Lúa e a Terra dende a Lúa, como están vendo estes días, e me parece unha, digamos, simbólicamente un paso tremendo, como diría no seu momento pues Armstrong, un paso tremendo para a humanidade. Sí, Miguel, rematamos contigo. Bueno, la gente se puede consolar y hacer un viaje a un hotel que existe, que está en el espacio. Ya puede empezar por eso y después la luna, quizás. Que sea outra cara, xa non me estendo máis, pero que é un tema fascinante. Temos que repetir esta tertulia. Esa é outra cara, porque a capacidade do home para perfeccionar as viaxes e facelos máis seguros vai facer que, evidentemente, haxa turismo espacial no seu momento. É dicir, Pois sí. se conquerimos a Lúa, despois Marte e outros países, haberá xente que mellor, pois igual que hai unha estación espacial internacional, pode haber pois un centro comercial, pode haber un hotel espacial, como di Miguel ahora, non? Bueno, non sei se nos estamos saindo un poquinho de ir á ficción máis que na ciencia, pero creo, sinceramente, que isto non fixo máis que comenzar. É maravilloso e é un programa moi bonito. A pena bonito. que tivéramos que esperar 52 anos para volver a Lúa. Pues mira, chegou 54. Chegou Donald Trump e dixo, ala, vamos a... Porque isto foi un arrebato del. Sí. Reactivou, digamos, todas as misións que estaban en marcha. Bueno, pois mira, algo bo tiña que facer. A ver os intereses co que o fan, que todos o sabemos, pero bueno, a ver en que queda isto. Por lo menos nos beneficiamos deste paso grande. Pois gracias a todos, a Lidia, a Anabela, a Diego, a Miguel, a Carlos, a Chema e Parraguirre, sempre aí detrás coordinando. Bueno, foi un placer hoxe falar de un tema tan fascinante como este. Os espero en 15 días, Vale, Vale, gracias. gracias.